Ola, que tal? Moi bo día, querida xentiña de Polo Mundo Adiante, e benvidas un día máis hasta a miña cociña. Fai uns días enseñábavos como facer queso de untar de kéfir, que podedes atopar facilmente no meu canal. Pero hoxe quería ir un pasiño máis alá e enseñarvos a facer un queso que incluso podedes curar, un queso máis duro, un queso que se pode botar á pizza ou que se pode botar en moitas preparacións e que se pode cortar, un queso máis duro, pero un queso ao fin e ao cabo de kéfir. E iso significa que, sendo queso de kéfir, é un queso sin lactosa. O primeiro que hai que ter para poder facer este queso de kéfir é nódulos para facer kéfir na casa. Mellor sempre é o caseiro. Sobre o kéfir non é unha cousa que se poda falar así rápido, non podo falar del en todos os vídeos, pero teño outros vídeos nos que solo explico como facelo, como coidalo, como telo sempre ben, como perdurar, canto tempo hai que cambialo, si dentro da nevera, si fora, si a temperatura. Todas esas preguntas xa as respondo en vídeos que teño solo concretamente falándovos de como se fai o kéfir. Pero a pregunta que máis me ides a facer en este seguro é onde conseguir os nódulos para poder facer o kéfir na casa. É unha pregunta que, só ten dúas respostas. Ou lle pedides a alguén que xa teña, que volos poida dar, porque os nódulos, que se reproducen moi rápido, e se alguén ten na casa non vai a ter problema en dárvolos. Ademais, existe como unha lei non escrita de que os nódulos non se deberían de vender, que se deberían de dar de boa fe e regalalos, porque a ti tamén xo regalaron. Supónse que teria que ser así, pero se non encontras quen os teña para que xos dea, podes compralos a través de internet. Non hai máis. Os nódulos de kéfir, de leite, non se poden fabricar da nada na casa. Eu sei que hai vídeos en internet que din que sí, que aseguran que sí. É algo totalmente imposible, porque sería o mismo que pretenderas facer unha vaca ou un gato da nada de facelo ti na casa. Bueno, pois isto é un ser vivo que tampouco se pode fabricar. Xa está feito e tens que conseguilo por outros medios. O kéfir, que está ben feitiño, ten unha consistencia moi espesa. Mirade que maravilla de kéfir. Estou segurísima que vas a atopar moitísimos vídeos nos que dixan que o kéfir está listo cando se corta, cando se ve perfectamente que se separa o suero do que é o kéfir. Mal. Está mal feito. Está demasiado fermentado, vai xa ser super ácido, ou tes demasiados nódulos no teu leite, ou deixastes que fermentase demasiados días. Iso non está ben. Un kéfir ben feito nunca se separa o suero do leite. Ten que quedar como se fora un cuajo, pero é un fermento. Pero ten que quedar como un cuajo, pero nunca separarse do suero. Ese proceso de separar o suero é o que vamos a facer agora, porque é o primeiro paso para poder facer o noso queso consistente de kéfir. Unha vez que temos o kéfir feito, podese aguantar na nevera, non sei, pero 3 ou 4 semanas, ben, se non o das consumido, podes incluso mezclar o de onte co de hoxe, podese facer. Eu este xa é o de onte, e agora vou a colar este. Este é un colador que xa é especial para colar kéfir. Ten un tamaño perfecto para que nos cole ben, pero que non pasen os nódulos para baixo. Entón, vamos colando o noso kéfir. Estes serían os nódulos. E, como sempre, poñémolo a descansar para que se faga a magia en un sitio onde non lle dé o sol directamente. É sempre mellor tapadiño. Como podedes ver, eu non lavín os meus nódulos. De feito, eu non os lavo nunca. É un error grandísimo lavar os teus nódulos de cada vez. É que é contraproducente, porque os nódulos
O sea, aliméntanse desa maneira e forman como unha capiña alrededor deles que nós ya esteamos quitando implica un sobreesfuerzo por parte deles de volver outra vez a criar esa capa ácido láctea alrededor deles para poder, non sei, sobrevivir, alimentarse. Non ten sentido lavalos a non ser que os deixaras na nevera, por exemplo, sin alimentar durante 2 ou 3 meses e o kéfir que teña un aspecto oscuro, non? Como o castaño, como que moi ácido. Entón, pois sí, case mellor sería lavalos. Pero, bueno, o resultado, ao final, por que sei eu que o que fago eu está ben? Non lavalos, porque, mirade, teño os mesmos nódulos desde fai anos, e esta calidad de kéfir non se consigue así como así, o sea, sempre teño unha excelente calidad de kéfir, cunha espesura espectacular e un sabor é un sabor suave, ten ese toquiño ácido, porque o kéfir ten un toquiño ácido, porque é un fermento, pero dunha calidad excelente, e crían moi ben, pois non teño regalado eu nódulos. E, por suposto, sempre cun leite de mellor calidad, a mellor que poidades. Para min o mellor é leite deste fresco, o que ven nestas botellas que aguanta pouco tempo na nevera, ao mellor unha semana ou así, ou 10 ou 12 días. Pero o mellor leite é o que está, canto menos manipulado, mellor. E se pode ser leite enteiro. Por que? Porque se é semidesnatado, que se pode facer igual, pero se é semidesnatado ou desnatado, xa anduveron nel, xa o manipularon, xa lle fixeron cousas, xa non é tan leite natural como o leite enteiro. Entón, para min, é o mellor. É mellor que lle quites outro tipo de grasas, non fagas tanto frito, ou non fagas, sabes, ou quítalle os croissants pola mañá ou algo así, pero o leite enteiro penso que é o mellor. Recordemos que o leite xa está fermentado, o sea, o kéfir é un alimento que xa está fermentado, porque xa se encargaron os nódulos de facer ese traballo. Nós agora o único que temos que facer é separar o suero do kéfir, e para iso necesitamos unha tela moi tupida. Válenos unha tela de algodón deste blanco. Bueno, eu teño tipo saquetos, que xa vos los teño enseñado en outros vídeos, e no vídeo de como se fai o kéfir de untar. O proceso é o mismo. Necesitamos que sexa tupido, non nos vale unha jasa desas típicas de facer quesos, porque se nos colaría todo. Non valería. Entón, ten que ser unha jasa tupida destas así de algodón blanco. Eu teño un saquetiño, porque é o que uso eu para facer os meus quesos e as miñas cousas estas, pero se non tendes un saquiño, valevos unha tela que sexa así tupida de algodón. E o proceso sería o mismo que o que fixemos para facer o queso de untar. En definitiva, separar o suero do kéfir. Non vale unha tela que, cando a poñas a colar, por exemplo, o que che caia non sea transparente, porque o suero que vamos a sacar agora mismo, mirade para aquí, isto é unha espesura, porque é así de espeso e de denso, e temos que sacar daqui un líquido transparente e sí que ten un tono un pouquiño amarilliño, porque é normal, pero o que non pode ser é blanco, nin opaco, ten que ser transparente. Por iso o da tela ten que ser unha tela moi tupida, unha tela moi tupida. E con paciencia, isto con paciencia. Podedes apreciar o transparente que é o líquido. Ten un toniño así un pouquiño amarillento, cando teña máis vais a notar máis, pero por iso ten que ser esta tela tan tupida, porque ten que drenar o suero solo así transparente. Dependendo da cantidad que sea, este proceso vai levar unhas horas. Entón vamos a deixar que se faga na nevera, pouquiño a pouco, para que non siga fermentando o kéfir, está mellor na nevera. Entón, volvémola a tapar con unha tela, por si na nevera temos algo para que non colla olores, e deixámolo dun día para outro. Isto ten que
escurrir ben, o sea, de todo, temos que conseguir quitarlle o máximo de suero posible. Entón, en unhas horas, mirade que a tela esta non estea tocando xa no suero, porque tan pronto como empece a tocar no suero, deixa de drenar, o sea, a humedad non escorre. Entón, se vedes que lle chegou o suero aí, ou subides un pouquiño máis para arriba o kéfir, ou vaciades o suero e seguides deixando que siga destilando. E de momento, nada máis, deixámolo aí na nevera que siga drenando. E hasta mañá non lle hai nada máis que facer. Bueno, si, como vos dixen, vigilar que o suero non toque na tela, porque senón deixa de pincar. E temos que sacar toda a humedad ao máximo posible. O día seguinte, vámonos a encontrar... O día seguinte ou dali a 2 días, tampouco ten por que ser 24 horas. Pode ser 24 ou 40, as que cando poidades. Non é algo moi importante. Pero idesvos a topar con que este paño vai a estar húmedo. Eso está ben, porque o que queremos, o que buscamos ahora mismo é desecar o máximo posible o noso queixo. E canta máis agua desprenda, mellor. E este é o seu aspecto. Cremoso e consistente. O suero este podémolo utilizar para facer outro tipo de recetas, xa vos enseñarei como utilizalo. E vamos a quitar o noso queso da teliña. Agora temos dúas maneiras de proceder. Unha sería secando un pouquiño máis e despois metelo en salmoeira. Pero eu prefiero salalo ahora e secalos a continuación, sin metelo na salmoeira. Pareceme como menos traballo e a min gustame tamén como queda así. Nesta ocasión só lle vou botar sal, pero se lle queredes botar algún tipo de aroma ou ervas secas tamén se lle poden botar, ou, por exemplo, tomate desecado para facer queso con sabor a tomate, tamén se lle pode botar. Agora mesmo podedes botar aquí o que máis vos preste para adobar o queso. O kéfir non ten azúcar, porque precisamente os nódulos de kéfir alimentanse do azúcar que ten o leite. Sácalle a lactosa, elimínalle a lactosa, non? Para facer o fermento. E o queso normalmente ten ese azúcar. Entón, sí que pode ser que notedes un sabor un pouco raro, e aquí tamén se lle pode añadir unha cucharadiña de azúcar, non vai a ser queso dulce, simplemente vamos a aportar ese sabor que lle falta, que é como característico dos quesos e do leite que ten lactosa. Pero bueno, sempre podemos meter o dedo e ir probando. Un poquinho máis de sal. E vamos a empezar co proceso de secado. Collemos, eu nesta ocasión collo así 3 tiras de papel, dobla a mitad, así, e vamos a ir colocando este queso en forma de taco, aquí no medio, así, sin ocupar moito sitio. Canto menos ocupemos e nos quede o taco cuadradiño, mellor. E agora o que vamos a facer é darlle unha forma máis ou menos cuadrada e plana, que non nos quede moi alto, que sexa un taquiño non moi alto, de todo máis de 3 centímetros de alto. Podemos lle dar o grande que nos faga falta, pero non moi alto, porque senón tarda máis en secar. E vamos acomodando así pouquinho a pouco e facendo pouco a pouco un taco cuadrado, para que nos quede un quesiño ben feito. E agora, cuidadosamente, vámoslo a envolver no papel. Vamos simplemente a pousar así encima. Doblamos para aquí
e a pousarlo así encima. Con coidadiño damos as esquinas tamén. E isto colocámolo sobre outro papel. E facemos o mismo, con moito coidadiño, doblamos as esquinas e facemos un paquetiño. Sin apretar moito, sin quitarlle a forma. A finalidade de poñerlle papeles é absorberlle o máximo posible de suero que teña, o máximo posible de humedade. E, claro, non podemos ter fora, entón hai no que poñer na nevera. E para poñerlo na nevera, eu teño estas bolsiñas, que eu meto así na bolsiña, con moito coidado. E isto agora debería de estar colgado, o sea, vámoslo a poñer na nevera de tal maneira que nos quede así colgado, porque se o deitamos na nevera, se o pousamos, non vai a secar ben, ten que estar colgado para que circule o aire por todo. E a forma de colocalo sería xusto así na beirada de un dos pousos da nevera e poñerlle un peso encima que aguante ben ca bolsiña. Ben, bastante peso. E que quede así colgado, que teña ventilación por todo. Que non temos unha bolsiña destas así de tela, de algodón ou así, pa poñelo, moi fácil. Collemos un pañiño, abrímolo, colocamos o queso máis ou menos no medio, doblamos, é o mesmo proceso. E sería igual, poñeríamos o pañiño co noso queso así na beiriña, é un peso bastante pesado que nos aguante ben do paño, para que non caia. E así quedaría colgado e daríalle ventilación ben por todos os lados. Ao principio, cada pouco tempo, temoslle que cambiar o papel. Canto é pouco tempo? Pois cando poidades. Non é que teña que ser a media hora, nin que teñades que ter un recordatorio. O importante é cambiarlle o papel tan pronto como estea moi húmedo. Voulo a cambiar e voulo a enseñar igualmente, pero ao principio hai que cambiar a menudo, pois ao mellor cada hora, 2 horas, 3 horas, e despois vaise alargando no tempo. Cando o papel estea seco, o queixo xa estará duro, consistente. Pasadas máis ou menos 2 horas, podemos cambiar xa o papel, está empapado, e vamos a cambiar o papel e máis a tela. E trataríase de irlle cambiando o papel para que quede moi seco, pois cando estea húmedo, cando poidamos. Tampouco fai falta levantarse pola noite para cambiarlle o papel, pero si que se nos toca cambialo de día, pois cada 2 ou 3 horas, cando estea mollado, cambiámoslo. E, por suposto, se non queres gastar tanto papel, podes usar solo tela para poder lavala e secala, pero moito mellor absorbe o papel. E vamos xa co último cambio de papel para secar o queso. Este sería o seu terceiro día de secado e vou-vos enseñar como quedou. Se o que quixéramos facer co noso queso, sería un curado, se o queremos curar, posiblemente sería mellor salalo en salmoeira, porque dependendo do tipo de salado que lle deamos ao queso, que pode ser no leite, pode ser na cuajada que foi o que fixen eu, ou pode ser un outro tipo de salado, en seco pero xa co queso formado, ou en salmoeira. Na miña casa, a salmoeira sempre se fixo cando había a matanza do porco. Fai moitos anos non había congeladores, e o porco, cando había a matanza, había que salalo, para curalo. Entonces, ou se poñía en sal seco, ou se metía a carne tamén en salmoeira. Agora é como máis fácil calcular o porcentaje de sal na agua, porque, por exemplo, para facer unha salmoeira para curar quesos, para salar quesos, sería un porcentaje entre 150 gramos ou 200 por litro de agua, non? Que sería como, dependendo de que tipo de queso, a cantidad de sal que queiramos que teña o queso, non? Collías un capacho, un barreño, cheo de agua, e empezábase a botar sal e remexíamolo. E para saber
que estaba no punto ideal de salazón, o que se facía era botarlle unha patata grande, adentro do capacho, e cando a patata flotase na parte de arriba de todo, aí xa estaba ben preparada a salmoeira, porque cando lle añadimos sal á agua volvese máis densa, como máis espesa. Entonces fai que ten a capacidade que os objetos sólidos podan flotar. Para saber o punto de sal óptimo na salmoeira para salar ben a carne de porco era que flotase a patata. Nos quesos non vai a ser así, claro, dependendo de canto sal lle botemos, máis sal nos vai a coller o queso. A carne ainda a podes poñer a desalar despois antes de comer. No queso non é así. Eu neste caso, sabedes que eu salín o que foi a cuajada antes de formar o queso. Pero salar o queso cando, con salmoeira, unha vez que está formado, metelo en salmoeira, faise por moitos motivos. Unha porque mellora a súa textura, outra porque pode criar mellor a costra de fora para despois podelo poñer a curar, porque para curar un queso pode nos levar entre un mes e máis de un ano, dependendo se o queremos curado, fresco, semicurado, moi vello, añejo, dependendo de como o queiramos, pois tarda moito máis en curar. Pero eu nin teño instalacións para curar un queso, nin teño a paciencia, por eso o fixen así, pero que conste que se o ides a querer curar, penso que mellor vai a ser salmoeira, non salar a cuajada. E así queda o noso queso. Vai a ter o sabor característico do kéfir, pero, bueno, a súa consistencia é genial, ten todos os beneficios do kéfir, e, aparte, este pódese incluso rallar ou utilizar en recetas que son quentes, como tipo pizzas ou para usar para gratinar ou así. Evidentemente, este non está curado, pero a consistencia que ten, sabedes que é moi untuosa, duriño, e pódese usar para moitas recetas. Espero que vos guste, espero que vos animedes a facelo, a probalo, que lle deades like a este vídeo, que me axudedes a compartilo, e se ainda non estades suscritas, que vos suscribades ao meu canal, porque é totalmente gratuito, e a min idesme a axudar moito para que eu poda seguir facendo máis recetas e máis vídeos. E nada máis, querida xentiña, como vos digo sempre, coidadevos, comede ben, portádevos ben, e sede moi felices.